Recuperar e reimaxinar. Este é o suxerente título co que a Rede Museística de Lugo celebrou o Día Internacional dos Museos. Entre as múltiples actividades realizadas pola institución neste día, unha moi particular, Xornada Palaciana, un repaso ao pasado, presente e o futuro da vida nos pazos galegos como o de Tor ou o de Meirás. Tratamos de traer tanto a profesores da universidade como as persoas que teñen que ver con Meirás para comparar precisamente os dous pazos e o pasado dos pazos vinculado ao presente e o futuro dos pazos, convertido pazos como espacios de poder e pazos como espacio de democratización cultural, exemplo claro do que é un pazo como democratización cultural como é o Pazo de Tor. Era unha efeméride que non podíamos deixar pasar, non? Unha institución tan vinculada aos museos, con esa gran rede que temos e con o que fixemos é organizar unha serie de actos como no que estamos hoxe aquí, que falar desa cultura pacega, non? Aproveitando o Pazo de Tor, pois falar do pasado e do futuro dos pazos, como este que ora é un museo, do que pode ser o Pazo de Meirás. Na xornada abordouse a dimensión histórica e cultural dos pazos e os aspectos patrimoniais, museolóxicos e sociais. Explicar un pouco que hai detrás da reivindicación sobre a devolución do Pazo de Meirás, do rescate da verdade, do que ten que servir para facer memoria, xustiza e reparación ao fin e ao cabo. Tamén o movemento cívico que levou a recuperación do Pazo de Meirás para o patrimonio público. É importantísimo que a sociedade coñeza a historia de Meirás, que coñeza quenes foron as persoas que promoveron o expolio de Meirás e, polo tanto, hai que inscribir Meirás dentro do que son os restos do franquismo. O Día Internacional dos Museos rematou co obradoiro de ilustración de Iria Fafián, orientado á estimulación e á creatividade a través do deseño de persoaxes.